confraría está con nós, Lindiña está de acordo, todo o mundo está de acordo, a intención do Consello é bater un récord do mundo. Cal se supón que é ese récord? Pois é o récord mundial, imos facer a NASA máis grande do mundo, a NASA das nós, non a cara dos planetas, E sabes a cantidad de papéis que hai que arranxar para isto? Nada, comunica todo o tempo. Adianteime, dando a noticia. Eu aquel. Ah, ti pensas? Eu tamén. Pois se non se fai, imos quedar como o cun, Cabeciña, hai que ter máis cabeciña. E daremos feito con estes planos. Petróleo, con esto imos ao lago Ness e pescamos o monstro. Ánimo, rapaces, que isto vai pariando. Elo! E logo quen fixo isto? O Manel! O Manel? É que sabe o Manel de facer nesas? Home, ele é técnico, Técnico de que do arame. Que terá que ver a técnica coas A nesas? ver, pódese facer uno. Cala! Muller, por poder, agora, comenzando así... Que va? Mal vexo a cousa. O que temos en Portosás é todo o máis grande. Que digo grande? Grandismo. O único que tendes grande é o voso cura. Xa. Xa verás cando saiamos no libro do récord. Que a vila con máis tarados do planeta. Vila Canasa máis grande do mundo. Carallo, onde está esa maravilla? Estamos lá facendo para que te empapes. Xa. Vai vir un notario, E imos salir no libro do récord Guinness. A NASA máis grande do mundo. Acabo de saber algo terrible. Non amoles, Ramón, non amoles que... Os de Cormelles están facendo unha nasa xigante para bater o récord Guinness. Que? Me cago. E dis que é aínda máis grande que a nós. E como saben eles o grande que é a nosa? E non estamos nós que o proxecto para facer a NASA e xa eles saben a medida para nos foder o récord. Pois non penses máis, que a culpa foi miña. Arre, hostia, Susiño, non me diga que lle contaches ti. Non, foi o canito ese. Como imos facer nós para saber o aquela medida deles? Ah? Medindo. Pois é que che van deixar. És ben inocente, ó. Esa cousa miña. Armeina eu, desarmo eu. Van ver eses. A gente hai que mirar de meterse do almacén, da NASA. E quen? Aquí todos nos coñecemos. Un especialista en facerse co que non é dele. Pois non. Non me penso facer pasar polo tipo ese do Guinness. Se sobe María, mátame. I need to meet you right away. No problem. Everything is okay, but I have to check the proceeding from the beginning, you know. Podes facer un favor? Que? É que necesito cartos. Cantos? Bastantes. Cantos son bastantes. Maybe for hunting whales. More or less. Look the plans. Que carallo pasa? I can't admit this! She's a spy! This behavior is absolutely forbidden by the contest rules. Que di agora? Deixade, que se tiramos o mar vai se non lo recoro carallo. Que facemos? Deixala ir, total, esta non sabe nada. Está solteira. Que va, sei que xa vai polo terceiro matrimonio. Pois é que é unha larcha. Sí? Non lle facía un favor. Ou dous. Oh, carallo. Perdoe, estou buscando o señor Alexandre Esteve. Ese cornellento de aí. O señor Alexandre Esteve. E vostede quen é? Son Enrique Pereira, o representante de Guinness en España. Pero que pasou? Esta xente, un boicot, nos queren fastidiar os récord Guinness. De boicot, estades falando? De que me estades falando? Esta xente atacounos, son de Portosás. Ah, xa. Tiñaos que ir a ver esta tarde. Son eu, Celso Puga, encantado, meu home. Pois sinto ter que decir. Pero estou obrigado a deixarvos fora. Veña comigo. Vou ensinar os planos. Trae. Dijo yo eu... Dijo... Vaya, che dieron. Oi, que carallo, viriato, che, que? Aquí os tes. Foi máis fácil que quitarlle o caramelo a un neno. Para un mestre como a ti, como non ia ser fácil?
Moi ben, a prueba é válida. Por tus as vai estar nas enciclopedias, Currión? Non é? Carlos. ¡Carlos! Mira cómo quedó esto. O qué? A memoria sobre a pesca que tiña que ler pa onte. Biches? Hai que ser máis cuidadosa, Rosa? Que? Puxeno con cuidado ao lado das culleres e apareciu cos tomates e as cebolas que ti trouxeches onte. Pois mira, a próxima vez, polo cos tomates e coas cebolas e así aparecerá no queixón das culleres. Mira, Carlos, que non estou pa conto. Sei que van dicir de min na confraría que son unha porca e claro, con razón. Levantaste de mal xenio, Sí, non? sí. Estamos luitando para que non se desfaja a flota pesqueira. Ti de carallada, claro, como non tes outra cousa mellor que facer. Vale, tranquila, tranquila, muller, tranquila. Xa sei que estades nun traballo moi importante, pero miro polo lado bo. Cocheira cebola, se cadra paños a chorar e abrandos. É que, Carlos, xa non podo máis. É que pasen estas cousas é normal. Igual que é normal que eu tarde horas en encontrar uns calcetíns, porque como aquí non hai sitio. Non hai sitio, Carlos, non hai sitio. Vale, pero así que estamos máis xuntiños. E máis, que máis sitio queres que este? Eu necesito espacio, pois, para as miñas cousas, para o meu traballo, para a miña intimidade, que tamén teño. Pero, Rosa, vas ter máis intimidade nun piso, eh? Cos veciños comentando que... Impórtame, carallo, que pensemos demais. Eu necesito respirar tanto fora como dentro da casa. E aquí non podo, fojo. Tú... Que non... Bos días. Como lle chaman a este sitio? Home, a este sitio en concreto non lle chaman de ninguna maneira, pero pertence a Vila de Portozás. É fantástico. Sí, verdade. Moita tranquilidade e intimidade tamén. E que mar, eh? Unha vista como esta, un volve nacer todos os días. É xusto o que necesito. Convencíchesme, rapaz. Quedo. Perdón, como di? Quedo a vivir aquí. Imos ser veciños. Chámome Afonso. Un pintor? Debuxante. Un tipo raro. Contoulle Carlos 4 cousas e xa por eso decidir vir onda nos, así que... Os artistas son espontáneos. Espontáneos non, extravagantes, que é moito pior. O que queiras, pero primeiro que pida permiso. Pero, me dalle co permiso. Levas toda a vida co permiso, che. Eu non é por levarlle a contraria a Carlos. Esas terras son e serán de Pepe de Marruco. Vai parando, non sei que estamos no límite. Carlos di que son de todo o mundo, así que... Pero ti algo parvo, es algo parvo. Estás cajando por riba de ti, entendes? Se son comunais ou como lle chamen, entendes? O tipo poderá plantar a caravana onde lle saia do Pero a vos parecevos normal, todo sitio que ten, poñerse xusto ao lado. É que manda carallo, manda carallo. Sentirás eso. Pero mira unha cousa, Rosa. Ai... Se me enfadar. Como dicía a miña nai, se me enfadar. Ti, que problema tes en ter veciños? A ver, explícame a min. Carlos non lle fai gracia. Se cadra así, podo convencelo para ir vivir en unha casa. Que va, home, está feito vivir o seu. Eu falo de que problema tes ti. Unha casa ten máis terreo, hai vistas, máis espacio, porque eu xa non me remexo en 10 metros cadrados, xa non me remexo. Antes gustaba, che. Antes era antes, agora necesito ter algo o que agarrarme. Que non sei como explícalo. Non, me estás falando que me divido tamén antes de coñecer a Lindiña, de casar, eu que sei, pois...
Tanto me tiña vivir nun cuarto que vivir nun aquel que comer merda, pero claro, chega un momento que queres. Non sei se o mesmo, eu necesito un lugar que sexa parte de mí, unha casa de verdade, que non teño sitio para colocar as miñas cousas. Por exemplo, onte trouxen un libro da cofraría, non, pa ler, e apareciu hoxe, pois nunha bolsa chea de tomates e de cebolas. Eso, así non se pode. Mira, vivir. eso que ainda non chegaron vivir. os rapaces, eso sí que é un caos. Ela parece maior. Ten cousas de persoa maior, pero en realidade é unha nena. Pero castigo demasiado severo. Un amigo meu, por falsificar nóminas, foron máis compasivos. Pois, bonito exemplo que me pos. Ela foi irresponsable, entendes? E ten que aprender a asumir as consecuencias dos seus erros. É a única maneira de medrar. Xa. Pero pasado mañá é o aniversario de Lois. E quedarías de maravilla se lle levantas o castigo. De maravilla ou de pena. Así é ensinarlle que faja o que faja, todo está ben feito. Pois non. Vas-me facer caso? Sí. Pois prepárate, porque ela é moi testana. Así que vas ter que manter firme. Se non vas dar máis voltas que un muiño. Iria Lecter. Non é para menos, Iria non é para menos. Seguramente intente entrarche dando moitas voltas sin ir directamente ao asunto. E vaiche dar no cravo cando diga papá. Cando diga esa palabra é cando empeza o combate. Hola, papá. Hola, tío Ramón. Tío Ramón, sabes que me gusta. Que? De Rodríguez, Sí, pero por pouco tempo. Eu fareiche compañía. Hoxe vou coller unha peli. Sabes cal? Pois non, hai moito cine. No videoclub daqui haiche pouco, A ver se adiviño. O Mago de Oz. Frío, frío. Capitáns intrépidos. Xeado. Vexo que vai ser unha sorpresa. Xa me encargou das larpeiradas, vale? Moi ben. Ata logo. Ata logo. Vémonos. Unha rapaciña encantadora. Chamoume tío Ramón. E a ti, Popó. Faino para que deixe ir á festa. E vala deixar ir, Des un cargo meu. Contade comigo para a festa, Pero ti non estás castigada. Polo da agora. Miña nai marchou de viaxe. E viches como se puxo virato cando lle chamei papá. Será fácil. Es tremenda, Ata logo. Ata logo. Anda, que esbabexas con ela. Hola. Hola, Mari Carmen. Aquí chegou isto para vos. Gracias. Suso, vai abrindo. Traio. Oi, que carallo, Ros. Este non está en cristián, Pero que dixo? Pois que está en francés ou algo así. Pois sons. Esto galego non é. A ver, déxame ver. Mira que dixen que traduciran os informes, nada. Pois xa ves o caso que nos fan. Estos son che cousas de vivir no cu do mundo. Ai, Susiño, que está aquí ao final, Hai que mirar ben as cousas. Ata que poñerán isto tamén en francés. É polos dibuixos. É polos dibuxiños, ves? Na traducción non ten dibuixos. É por eso que poñen ahora os dos. Suso, podes calar un pouco. Ou axudas ou marchas, pero non enredas, porque é que eu teño moitísimo traballo, Estades falando mal de min, estades falando mal de min. A donde vas? A donde vas que a señora Rosa ten moito traballo? Censo de actividades marítimas, non están todas. Xa cho dixo. Grasiñas, petróleo. Canda chega delegada? Mañán eu teño todo a medio facer. Pero a medio facer de que, home? A medio facer de que? Ti, en canto chega delegada, xa lle dis que mona. Aburríme, fíxeno todo dúas veces. Non, que isto non é cousa rutinaria. Isto trátase da reducción da flota pesqueira. Non é un tema para tratar así a lixeira. Teño que traballar. Yo sei, como non lle metas man eso. Dígoche unha cousa, vai toda a flota de Porto Sás a pique. De cabeza. Ela. Oi, xa por que non falades con Tamén, tamén. Luís, non? Seguro que está cosido nas trangalladas estas todas dos pepéis. Falade con ela. Xa desfai bastante na casa, como para que me veña aquí tamén a enredar o... Que? Tanto tranquiliña, ti, estás safo, Nós non temos nin puta idea deso, che. Pa unha vez que ten razón Susolista, meu home. Aí Petróleo ten razón. Vale, pois... No de que eu teño razón. Se preciso axuda, xa o chamo. Veña, agora riscando que teño moito... Veña. Deleja. Anda, veña. Unha chiquita, non? Se pagas ti. Unha chiquita pago eu, non? Home, non vou pagar eu. Teño cara de idiota, Eu? Pagas ti a chiquita. Como pagas ti?
É imprescindible que te poñas a tender a roupa agora. É que se non a tendo agora podese deformar. Tende. Acabo enseguida, A roupa vaime facer sombra sobre a caravana. Iso é imposible, home. Está o sol moi alto. Estás debuxando, ti? Eu non. E ti sabes debuxar? Un pouco, sí. Mira, se eu digo que fai sombras, fai sombras. Espera un pouco, que xa acabo. Podes ou non podes? Podo, home, podo, pero non se poña así. Perdoa, é que cando estou creando póñome nervioso. Non mires o debuxo que aínda non rematei. Molesto aquí. Que estás lendo? A náusea de Sartre. Estás enfermo? Non é de medicina. Trata sobre o sensentido da existencia, a morte, a nada, todo iso. Pero ti que dis? Ti daste de conta da miña situación. Eu xa vou tendo os meus anos. Cada día que pasa teño eso máis cerca. E ti vas e ala, plantasmo diante da cara. Tampouco para poñerse así, non? Mira, xa collo outro libro. Non. Deixa, é igual, non me vou meter na túa vida. Faltaría máis. Leo que che pete. Intentará poñer a xente na túa contra. Así foran ya o traballo. Así que mantente forte. Estás mal? Non, entrou unha pestana no ollo. Pobre rapaza. Debía facer a vista gorda e deixala ir á festa do mozo. A min de pequena deixábame negociar. E á festa a cambio de fregar a lousa. Seguro que a fan traballar. Que sei eu, lavar e fregar e todo eso. María, leva a viriato dereito como a unha vara. Ai, pobriña. Creo que está chorando. Esta pestana non sai. Sí, son unha lata. Creo que xa está. Bueno, eu marcho. Chao, papá. Chao, te relojo. Abur, mi niña, abur. ¿Qué? ¿Por qué me mirades así? ¿Qué queredes que faga? Nada, home, nada. Es ventúsaro. Ia chorando. Non, tiño unha pestana metida nun ollo. Seguro que sí. Anda, claro. Viriato, por favor. Afonso, aquí se traen as algas que me pediches. A ver, non queres que che ensinar a facer fertilizante con elas? Afonso! Seguro que nos prenden. Ten fixación. Claro que vivir ao aire libre é perigoso. O raro que non nos atopáramos antes cun tolo deses. Ois, e se movemos a caravana para outro sitio durante un tempo, sería como tomar unhas vacacións. Non, seguiríamos. Claro que o mellor podíamos arrendar unha casiña. Igual así o despistamos, Non, estou moi afeito aos cantís. Pero, Carliños, se os cantís non van marchar dai. Xa, pero... non sei, ¿Sí? teño que pensalo. Se queres, dígoche o que penso eu. O mellor convénsoche. É que hai algo nese lugar que... É como unha cabana que tiña eu nun árbore na casa dos meus avós. Era o meu fogar secreto. Non sei, é difícil transmitir o que significa ese lugar para min. Todos necesitamos ter o noso lugar. Sí, ese é o noso lugar. Sí. Ben, eu agora teño que rematar un traballo pa delegada que vai vir e... Se queres, mañán xa lle botas unha ollada. Moi ben, xa non te entreteño máis. Claro, pois, pero pensa no de Afonso, sí? A ver que facemos. Ai, Carliños, teño cousas máis importantes nas que pensar. Hola. Hola. Cambiouche a cara. Porque o conseguín. María levantouche o castigo? Non, iso non. É por sorpresa que che dixen. A película, cal é? É un segredo.
Tesme intrigadísimo, non será unha broma túa, non? Frío, frío. Lawrence de Arabia? Frío, frío. O ladrón de bicicletas. Vaya. Equivoqueime. Non, todo o contrario. Se chorando ela non consegue nada, intentará facerche chorar a ti. Papá, non me gusta verche así. Tranquila, xa me pasa. Que esta película faime chorar sempre. Non cho diría María. Algo dixo. Pero tranquilo, é só unha película. Non. É algo máis que eso. Por que o dis? É unha historia que me trae recordos. Pero non te preocupes. Faime ben chorar de vez en cando. O mellor queresme contar esa historia. Outro día. O que me dá pena a min é pensar... Non, Iria, non. Ainda non dixen nada. María foi moi clara e hai que respetar os pais. Son ainda os primeiros 6 barcos que descargan en Galicia desde que comenzara esta campaña. Veremos máis adiante como seguen as cousas. ¡Tú, cabrón! ¡Afonso! ¡Afonso! Pero que... Pero mira que fixo o tarado ese, Co traballo que me custou facelo, mira como dixo. Home, Carlos, peor sería que nos levásanos por diante. Pero mira, fixo a súa broma e liscou. Pero vai morir, vai morir. Carlos! Estou encantado con Carlos e Rosa. Nunca vin xente máis agradable. Carlos ten as súas cousiñas, pero é moi bo rapaz, como un fillo. Comentou Rosa que vostede que é artista. Eu queria lle pedir, porque Lindiña máis eu estamos interesados nun autorretrato, así pa pôr no cuarto, non sabes, no salón. A min encántame a arte, pero é só unha afección. Era funcionario de correos e debuxaba un pouco. As fins de semana, sobre todo. Ata que o ano pasado morreu Tareixa, a miña muller. Sinto moito. Entón, pedín a prexubilación e botei un ano metido na casa. Os fillos empezaban a preocuparse. Todos os días me dicían que tiña que sair, distraerme, debuxar un pouco, cambiar de aires. Non é bo atarse ás tristuras do pasado. O mesmo dicía a miña filla. Finalmente fixenlles caso e aquí estou, encantado da compaña e do lugar. Moitas gracias. E ademais aquí hai maravillas para inspirarse. Saindo da vila hai un outeiro cunha vista de Portozás de película. Mira, xa que estamos no tema, non? Pois o aquel do autorretrato, vai, o noso, pois se non é moi carísimo, pero o que lle quería pedir eu é así, abrazados, non? Pero non aparecer de perfil como nas pesetas, Sí, non xa, pero é que eu non pinto por cartos. O que posa moito para min é Carlos. É un tipo ben curioso, pero moi boa persona, Se cadra coa foto é máis fácil facer retratos. Estou eu aí contestando o meu jatiño. Sería un desafío. Eu nunca debuxei gatos. Tareixa, a miña pobre muller, que en paz descanse, tiñalles alerxia. Vaya, pois nada. Ei, Carliños! Hola. Afonso, podemos falar un momentiño, sí? Sí, claro. Pasou algo? Falando claro, estou farto. Non quero que viva cerca de nós. Se fixen algo que che parecera mal, pídoche desculpas. Hai unha chea de sitios onde instalarse. Ou marcha vostede ou marcho eu, pero non o quero ao meu lado, vale? Que pasa, Afonso? A este home está lle dando un infarto. Chamado unha ambulancia.
que a finitrina xa fixe efecto, eh? Como te atreveches a falarlle así ao pobre home? Co que che aprecia, Carliños? Pero eu non sabía que lle ia sentar tan mal, muller. Veña que xa están aquí. Non Non fai nada. Xa estou ben. Vostede ten que ir a que o miren ben ao hospital, veña. Afonso, tens que disculpar, é que eu non sabía nada disto. Non foi culpa túa. Xa había tempo que non me daba. Eu pensaba que xa o tiña. Pero xa vedes. Daqui a pouco vou facer compaña á miña pobre Tareixa. E a súa muller morreu hai pouco. Pero eu non teño que baixar daqui. Teño que ir sacar as... Non quero desgustar a Carlos. Non, Ois, tranquilo, que ti podes quedar con o noso tempo que queiras. Ti tate tranquiliño. Que antes falei demais, precipitei. Tate tranquiliño e xa cando volve xa facemos aquel do autorretrato e... Pode quedar aquí nun cuarto, se quere. Queres quedar... Non, eu prefiro quedar con Carlos. Moi ben, falamos. Veña, respira modinho. Eso é. Non sei como che quere tanto despois do que lle fixeches. Hola. Xa estás na casa? Sí, saímos un pouco antes. Deixa eso, que só limpeo despois. Non, xa queda pouco. Estás chorando? Non. Estás chorando. Sí, pero xa se me pasa. Non te preocupes, que non sei por que estou chorando. Oiches, estuveches comendo cebola? Cebola? Ah, sí, un cacho. Que raro, non? Ti sempre has sacado dos bocatas. Sí, pero acabei collendo yo justo. Sí. Iria, a próxima vez utiliza soro, que nin pica, nin ole. E non copies dos meus erros. Ti non tes corazón, é que ti non tes... Como se pode estar dormindo unha sesta, prácticamente acaba de morrer un home no bar, che, ainda por riba nós deixamos que marche con Carlos, ese home que lle pode facer... Que lle vai facer, Carlos? Calquera cousa, porque estaba moi exaltado, e non sei, o mellor, non sei. Alfonso quixo ir con él. Hai que respetar a decisión da xente. Non é ti quen diz que cada un ten o seu dereito. Eu digo un lotazo de cousas. O que estou dicindo é que o mellor era unha boa idea, vai, a ver o que che parece, pois chamar ao Alfonso que artista é moi interesante, falar con ele, que quedaron no cuarto, porque Carlos, o mellor... E logo son eu, Teresa de Calcuta. Non estou dicindo... Carlos vai coidar ben del. Non ves que se sinte moi culpable? Como se vai sentir lá? Como se vai sentir lá? El non sabía o que ia pasar. Si, o do Titanic dixo mesmo. Papito! É moi visceral. Carlos é moi visceral. Eu tamén, pero Carlos é moi visceral. E dígoche unha cousa, o visceral malo. Malo. Dormir, por favor. A min Viriato gustábame máis antes. Tiña máis personalidade. Agora parece un monicraque nas mans de María. E menos mal que Iria ten o seu tío Ramón que mire por ela, que ese non... Tío Ramón? Ese tío Ramón vive aquí? Ela, son eu. Lisardo, vas tirar esa carpeta? Non, é a carpeta de Afonso. Vou mirar que tal vai. Non debes abril, Xa está feito. Ademais, neste caso non é malo fisgar. Eche cultura. Vaya sorpresa. Que pasa? É Carlos en bolas. Ai, a ver. Ti non podes mirar que és unha muller casada. É cultura, non distingo. Se fai todo en pelotas. Aquí está tendendo a roupa. Este home é un exhibicionista, Naturista, que tamén come verduras, fai tai chi. Ai, mira. Tamén traballa espido na horta. E con que ferramenta? Ola, ver. Ai, mira para aí. Vais a lastimar con semellantes sacos. Ai, que mellor gustan os menos deportes de risco. Mira, e ten boa figura, En bo sitio se foi meter ese pobre home enfermo do corazón. Hola, Lois, que faz aquí? Quería falar de home a home. Que pasa? Senta e dispara. Quería saber se é posible, se lle podía levantar o castigo a Iria. María foi moi clara e non a podo desautorizar.
É que é meu aniversario e queremos estar xuntos. Pero se vos vedes todos os días. Pero é un día moi especial para unha parella. Por qué? Porque é un día... Especial. Eso. Xa. Estamos moi enamorados. O entendo, pero non podo facer nada. Acórdate cando eras novo. Son novo. Bueno, perdón, quería dicir adolescente. Mira, non insistas porque non vas conseguir nada. Pero María non ten por que sabelo. Nunha vila como Portozás. Veña, non sei se estei mudo. Ti tamén fuches para conquistar a María. Ese un golpe baixo, Lois. Pero é verdade. Prometinlle a Iria que che convencería e ela confía moito en min. Non podo decisionala. Sei o que é iso. Eu quero a moito. E se ela non está na festa vai ser como se non hai ninguén. É bonito sentir as cousas así. Eu son así. Romántico, impulsivo. E xa sabe, os novos temos as nosas necesidades. O que é, ó? Nada, quería dicir que nós... Veña, entendín perfectamente. Fora. Viriato, perdón. Fora. Intentará buscar un cómplice. No mellor dos casos ha de ser Lois, que non é moi bo negociando, así que non vai ter problema. Pois eso, despois de xantar, quería que lle botases un ollo á redacción e se hai algunha cousa que estea mal nos temas legais e todo iso. E pouco me gusta pensar en temas legais, Rosa? Pero si é un momentiño máis, só. Hola, rapaces. Pero que carallo é isto? Ti tranquila, lembra que está moi enfermo, Que? Afonso, que é isto? É un debuxo dos meus pés. Que cousa tan rara, non? Que va? Podería estar a vida inteira debuxándoos. Teño centos de debuxos deles. É un motivo infinito. Non falábamos diso, Alfonso. Falábamos da desfeita esta. Deso non sei. Non teño nin idea. Así que non sabes, Pois non. Cando debuxo concéntrome moitísimo. E xa poden tirar unha bomba que eu nin me dou de conta. Pois sería unha bomba atómica, porque carallo pa desfeita. Rosa, non a montes. Lembra que está meio enfermo do corazón. A ver, Carlos, axúdasme ou... Sí. A ver, rapaces, que vos axudo. Non, Afonso, ti non te molestes que tes que descansar. Tranquilo, O do corazón non foi nada. Un susto. Ordenamos isto e baixamos pa comprar. Pero, muller, eu trouxe unhas douradas que... O carallo coa dourada. Oxe, ven a delegada da Xunta. Comemos un bocadillo. Pero haberá tempo por todo. Cando non se fai nada, o tempo sobre. Pero, Rosa, muller... Eu son unha muller moi ocupada, E a miña vida é un desastre. É que estás nerviosa. Ti aquí soa? Non estabas con Lois? Estaba. Discutistes? Non se lle pode mandar facer nada. Ao final sempre acaba metendo a soca. Non sei que faría Lois, pero seguro que non foi por mal. Xa, pero xa me podes ir borrando da festa. Porque despois do que lle dixo a Viriato, non hai remedio. Tampouco sería tan grave, muller. Eu dixenlle que tocara o lado sensible de Viriato. Que lle falase cando ele era mozo, cando andaba detrás de miña nai. Pero que el... Non o fixo. Sí, a cousa ia ben. Pero vai e dille, no, é que os novos temos as nosas necesidades. Hai que ser parvo. En serio? Pois menos mal que non lle dixo a túa nai, Iria. Que se lle ocorre? Ter un mozo para isto. Debe ser cousa da xenética masculina. Fito tampouco ten moita man para esas cousas. Sí, agora que lle dixo a Viriato. Muller, Viriato parece moi moderno para asustarse por esas cousas. Está moi ensinado pola miña nai. Está me custando máis do que eu pensaba. Veña, non te enfades con Lois que só quería axudar. Xa. Carlos, quero que me axudes a redactar o informe, non que mo fajas ti, Xa, pero isto é un feito, Rosa. A pesca selectiva que se practica aquí desbota apenas un 10% das capturas. E queren a desmantelar para impoñer unha que bota fora o 30%. Pois eu estou de acordo neso, a confraría está de acordo neso, a Xunta está de acordo neso e todo o mundo está de acordo neso. Vale, daquela cal é o problema? Pois o problema é que non é moi educado dicirlle o que xa saben. Ademais, pedirme un informe técnico, e punto.
Xa, pois máis técnico que isto, 10%, 30%. Non, tonelaxe, captura, índice de paro. Iso que teño que poñer, Carlos. Xa, pero mira, eu penso que sería bastante... Sí, Suso. Chegou. Ven. Chegou a delegada da Xunta, poño en sinal a lonxa virtual. Moi ben. Ti pon todo o que che dixen e despois xa sai impreso ali na mesa de Manuel. Vale. E recolle un poquinho, Carlos, que está isto que... Non te preocupes. Leva a chaqueta. ¿Sí? Hola, Ramón. Non está listo ainda. Non te preocupes. Eso foi ser rápido. E que ademais tiven unha conversa co pequeno Lois Casanova. Se che contarei. Agora teñote que deixar. Vale. Hola. Estivo aquí Lois, non o biches? Sí. A parvada que dixo fui porque estaba nervioso. A min tanto me ten. Pero se chega a meter a pata con tua nai, o castigo dura ata 2020. Iria, moitas veces os pais fan cousas que non nos gustan, pero sempre é polo noso ben. Ademais, facer de pais é unha responsabilidade moi ingrata ás veces. Pois non fagas do que non és. Ninguén cho pediu. Iria. Non és meu pai. Está ben. Podes ir a esa festa se queres. Non lle vou dicir nada a María. Sinto non poder quedar máis tempo. Estás facendo un traballo formidable, Rosa. Gracias. No informe verá que... Pase, desculpe a desorden. Non pasa nada. Cando eu teño moito traballo, a miña mesa sí que parece un campo de batalla. Isto non é nada. Carlos, o meu mozo. Elsa Rande, da Consellería de Pesca. Que tal? Encantada. Igualmente. Sente, por favor, sente. Aquí tengo o informe. Acaba de sair agora mesmo do forno, É da disqueteira. Gracias. Non terá un clip ou unha grampadora? Sí. Deixa. Desculpe. Aí vai mellor, Gracias. Moi ben, moi completo. Bo traballo, Rosa. É que en Portosás facemos as cousas a conciencia. É con conciencia social. Pero non facían falta tantos datos ecoloxistas. Xa os coñecemos de sobra. Temos xente traballando nisto. Eu non puxen... Sí. E varios folios. Sinto moito. Tanto ten. Mellor de máis que de menos. Pois foi un placer, Bos días. Ata sempre. Ata logo. Boa viaxe. Que? Ti non escuitas, non? Rosa, deixei as leis para facer o que considero xusto. E iso foi precisamente o que fixe. Xa, converténdome un informe nun panfleto ecoloxista. E facéndome quedar como que non teño nin puta idea do que firmo. Pois vaya xustiza do caralho. Tampouco para tanto, muller. Só oiches o que dixo a delegada, non? Vale máis de máis que de menos. Pois aquí hai xente que dá de máis, así que fora que teño que traballar tranquila. Fora, que fora! Vale. Xa vou levando algo disto. Pepe, todo está saindo segundo o previsto. Non, aínda mellor. Estes non duran aquí nin un par de días. Moi ben. Pobriña, quedou rendida. Totalmente. Mira unha cousa, Carlos leva uns días moi raro, Máis raro do que é normalmente, claro.
Normalmente non é unha palabra que se pode aplicar á vida que leva Carlos. Non, a verdade é que non. Mira como vive ali, solitario. E supoño que ter veciños pone nervioso. Pero no fondo é un bo home. Sí, é un home pacífico, que se gusta Taichi as súas cousas. Pero mira que berrar así o pobre de Alfonso. Bueno, que lle fixo a Afonso non ten nome. Despois estaba moi arrepentido. Sí. Pero vaya, por certo, como está Afonso? Xa volveu do hospital, non foi Ai, nada. Eso sí, un susto. Vaya susto. O pobre non tivo unha vida nada fácil, sabes? Non é para unha vez que atopa alguén, é Carlos, pero descontrolado. Xa se lle pasará. É que Rosa díxeme que está, pero moi cabezón con eso de botarlo dos cantís. Espero que agora ceda un pouco, non? Pois se non quere ter veciños, que faga o que lle di Rosa. Que merque unha leira ben lonxe, que faga unha casa e xa está. Os cantís son de todos. Claro que sí. Claro. Mira, se lle cae tan mal porque posa espido para él. Mira, no meu traballo apréndese que a mente humana é unha cousa tan rara. Porque se polo menos fose un espido artístico, unha pose elegante, pero... Mira, sachando e colgando a roupa. Vai ser arte contemporánea. Sí. É millor que ese arte que parece un babeiro de Carmiña despois de merendar, así todo pof, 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 pof. O millor a conexión que teñen Carlos e Alfonso é a arte. Carlos, home, é un bo home e eu que sei, mas creo que máis que tolo é excéntrico. Sí. Xa nos ten dado algún susto, pero sabes que creo? Que é o máis cabal de todos nós. Eso pode ser certo, eh? Hola, Carlos, que tal? Veño por un asunto grave. Que pasou? É Afonso. Que foi? Non volverías a... É el que nos vai matar, Pero que dis, Carlos? Tranquiliño, home, tranquilo. Non teño por que estar tranquilo, vale? Comezou aos poucos. Primeiro que se arroupa, despois as sombras, logo a náusea. E despois veo o da horta, o espantallo estragado, e logo a que tiña montada mentres pintaba nos pés, todo ciscado por ali. Eu non é terrible. Soa terrible, sí. Mira, por que non te tranquilizas, tomas un café... Ou unha tila. Unha tila mellor, tomas unha tiliña e consultas outro tipo de profesional. Non estou tolo, É claro que non, pero... Tenso, canso. Como non vou estar, Entre Afonso, que mete medo, e logo Rosa, que está medio enfadada comigo e non sei que facer. Mira, vouche ser clara. Nós estamos moi preocupadas por ti. Verte así, o que pasou no bar... Eu non sabía que estaba delicado do corazón, Ademais, é o propio Afonso quen provoca todo isto. E non será que lle deches máis confianzas do que debías? Mira, a min parece moi ben que pases espido para ele, se queres, pero despois... Eu? Posar espido? Pero que estás dicindo? Tranquilo, Carlos, nós estamos intentando axudarche, Vimos os teus debuxos. Pero isto é... Pero non o podo creer. Eu só lle falei da paisaxe, Fun amable con el. E agora el... vai acabar comigo, xa veredes. Pobre Carlos. Pensei que ia quitar a roupa toda aquí mesmo. Moito madrugache hoxe, Viriato, Sí, non pasei unha boa noite. Echa mala consensia. Debiches deixar ir a Iria á festa. Xa vai. Ai, sí? Pois agora, como tío, pareceme mal. Non debiches ceder. Non dicías ti que tiña que ir? Sí, pero que os tíos estamos para consentir. E os pais estades para castigar. Que cara? Iria non me considera seu pai. Que sí, home, que sí, que dis? Va. Ela non pensa eso. Dixo, cho. Con esas mesmas palabras. Ese foi un momento de cantura, seguro que non o pensan. Hache pedir perdón, xo verás. Que va, Iria ten razón, non son seu pai e nunca o serei. Non me debín facer ilusións. Os pais son os que cuidan os nenos, os aturan e os educan, e o que fas ti. Moitas veces os problemas veñen pola convivencia diaria, non? Seguro que ela agora está arrepentidísima. Os nenos son así, falan por impulsos, non saben o que din. Que va. Iria é moi inteligente, sabe perfectamente o que di. Ademais, xa non é ninguna nena. Non, eu cheguei moi tarde. E para ela sempre serei un descoñecido. Hola, Iria. Que faz con este? Nada, era para ver se ias dar unha volta. Hai séculos que non monto en bici. E nunca montei nun cacharro destes. Din que nunca se esquece. Ademais, creo que neste é fácil. Eu tampouco me estranhei. Non é o de Carlos e Rosa? Sí. Verías, eu non?
Non, roubeillo. Mira que Carlos non está para caralladas, Mira, contoume Celso que onte foi moi ben ca delegada da Xunta. Sí, ven ata que Carlos metiu a soca. Que fixo? Prefiro non falar deso. Entre as súas cousas e Afonso, vame volver tola. Pois a min Alfonso pareceme moi riquiño. Soy riquiño, porque non bicho los dibuixos que fai, que dan medo. Ai, non é para tanto. Ademais, Carlos así espido está moi guapo. Parece unha estatua grega. Espido? Sí, onte vimos un dibuixo que estaba él en pelotas, colgando a roupa. E despois queixase, claro, así outro despois colle as confianzas que colle. Ai, non é para tanto, Rosa, eso é cultura. A mí tanto me ten que pos espido como vestido de romano. A min o que me enche é chegar a casa e atopalo sempre todo ciscado, porque así non podo vivir, non podo. Rosa, aceptaches así a Carlos desde un principio e agora vai ser moi difícil que cambie. Xa sei, eu non pretendo cambiarlo, o que pasa que xa sei que é o mellor xeito para escarallar a relación, pero ás veces penso que non... Non, mira, hai que buscar outra maneira, non sei, fala con él. O que pasa é que vou esperar un poquinho a que temos os dos un poquinho máis calmados, porque levamos uns días que non... Estas cousas canto antes falen mellor. Que despois sempre se soltan no peor momento. Hola. Bos días. Que hai? Sabes, Rosa, tive unha idea estupenda. Voume meter a criar pombas mensaxeiras. Que xa verás que ben o imos pasar, Así que pombas mensaxeiras, Sí. Pois sí que é unha idea caralluda. É fantástica, verdade? Afonso! Afonso! Xosé Domínguez Pena. Xosé Domínguez Pena. De que me soa a min? Xosé Domínguez... Hostia! Pepe da Maruca. Agora entendo todo. Son cabaos. Se cadra as pombas son un pouco porcas e algo ruidosas, pero... Afonso, temos que falar. Iso de poder mandar mensaxes atadas nas patas dos bichos é tan romántico que... Carlos, ti, mas eu tamén temos que falar. Non faz caso, Ei, Carlos, que pasa? Sei o que faz nos cantís, Coñezo ben os teus proxectos. E xa lle podes dicir a Pepe da Maruca que se quere que manda a lesión porque non penso moverme dali. De que estás falando, Carlos? Este home é un sinvergonza. Xa sabía que non podías estar tan tolo. Mira, ímonos calmar. Saír fora e falar como a xente civilizada, en voz baixa. Sí, canto che paga Pepe da Maruca, canto! Eu non coñezo ese señor. Que non que? Cínico! Deixa-o! Estou empezando a sentir mal. Agora comeza a función, non é que queres enganar, Vai lle dar un ataque, por favor! Carlos, deixa, hostia! Outra vez. Rosa, agarda. Mira, todo o que che contei foi certo. É un farsante. Mira, mandounos o Pepe da Maruca para facernos a vida imposible. Rosa, tes que creerme. Non, Carlos, non me gusta nada o que acabo de ver. Rosa, mira, é un especialista en dar pena. Ti non bicho o que pasou coa caravana, como deixou a caravana a nosa casa. Non falo del. Ti sempre estás pensando nos demais menos en mí. E ademais a caravana non é a miña casa, é a tú. É a primeira vez que dixes iso. Non. O que pasa é que ti nunca escuitas. Rosa, mira, se queres cambiamos a caravana de sitio, vale? Non é eso. Co listo que es para unhas cousas e para outras. É que a miña vida vai por un lado, a túa vai por outro, e así non se pode, Carlos. Pero, Rosa, que estás dicindo? Pois eso que eu queroche moito, pero a relación está nun punto morto que non vai nin para diante nin para atrás e eu así non quero. Rosa. Así que mellor é que ti vayas por teu lugar, que ali na caravana eu atopo en medio. Non me vas contar por que o ladrón de bicicletas é máis como a película para ti? É unha longa historia. Recórdame unha. Se non me queres contar, non
pasa nada. Non, sí que quero. Cando eu era pequeno, estaba xogando no parque cuns amigos e vin pasar o meu pai. Ia con 2 policías, levábano detido. Para min eso non era unha novidade. Quixen distraer a atención dos meus amigos tirando pedras contra unha lata, pero un deles comezou a berrar: "Ali vai teu pai, ali vai teu pai". Tapei a boca dunha puñada e berrei que aquel non era meu pai. El oíume e nunca esquecín a cara que puxo. Logo, miña nai levoume lonxe dali e, pasado o tempo, quixen pedirlle desculpas ao meu pai, pero xa era demasiado tarde. Ni sequera me recoñeceu. O seu cerebro xa non estaba neste mundo. Esta é a historia. Perdoa por falarche como che falei. Non, tiñas toda a razón. Non pensaba o que dicía. Dos 3 pais que tiven, ti é lo mellor. 3 pais, pero eso non é nada, se non ten mérito. É como xogar en terceira división. Oiches, vas ir á festa de Lois? Non. Colleremos unha película. Pero eso podémoslo facer calquera día. Xa, pero non quero que teñas problemas con mamá. Tua nai díxome que non podías ir á festa de Lois, pero non me dixo nada de que a festa viñese a casa. A pesar de todo o que che dixen, por moi caprichosa que sexa, é unha boa nena. Home, o señor Afonso. Quito o sombreiro, sí, señor. Date enhoraboa a Pepe da miña parte. Acabastes coa miña vida. Rosa marchou. Eu non quería que as cousas chegasen ata aí. Gracias por tanta consideración. Por canto te vendiches? Veño, di algo. Non me vai pagar nada. É por deporte. Para que non me quite a miña casa. Teño unha débeda con el. Mais mentiras de merda. Non tiña outra opción. É o único que teño. Ademais, da miña manía de xogar aos dados. Estou cansado. Somos 2. E o mellor ti non te la culpa. És un perdedor como a min. O do ataque tamén era mentira. Sí. Vou marchar hoxe mesmo, sabes? Queda cearo. Mañá marchaban os 2. Tranquilo. Mañá falamos. ¿Mm?